Oíse ben atrás? Sí. Despois adiremos porque está ali Carlos, o poeta, que estuvo outro día aquí presentándonos xunto a outro compañeiro, Chisco, non? Sí. O libro de poesía en favor da cociña económica, e como quedan algúns, despois a vos direi invitarnos aqueles que non o teñan, que o poden coller arriba. Sí, arriba na planta, cando veamos a compartir un poquillo de picante. Sabedes que hai 4 anos que colaboramos cos poetas que en favor da cociña económica imprimen un libro de poesía propia e de outros poetas de aquí e de fora en favor da cociña económica. Vendese o ejemplar e vai íntegro a cociña económica. Sabederos como a mí, o mellor tanto, non? Porque viñan moito pidigueña. Non me pode dar ningún agora, non? Que a cociña económica está pasando por algunos poucos. Non está xuntada para facer comida para tantos. Sabedes que ademais de ali onde hai a comida, Federico, como é? Non, Federico Tate non. Sí, non se está penota. Pero bueno, es allí donde sabéis vosotros. Es allí que pues reparten en otros sitios. Reparten en la Sagrada Familia, reparten allá en el barrio de allá San Cristóbal das Viñas, grandes cantidades. Antes pues, non eran moi partidarios de recibirnos os recibos cando lle ofrecemos, mira, podemos chegar da cociña económica. Entonces non lle gustaba moito, pero ahora veño a pedir sin que non teñamos que ofrecer. Cando apreta, cando as cousas apretan, ahora veño a pedirlo sí, e familias enteiras e todo eso. Sabedes que das caritas parroquiales aportamos un importe á cociña, pero é un importe moi vexino, non lles cubre a eles tampouco, non lles cubre a eles, pero bueno, van tendo un poquinho de aquí, un poquinho de ali, é iso. Entonces nos levamos traballando, colaborando 4 anos. Os que comprades os exemplares, despois, Carlos, dedicos. Aqueles que non teñen, se queren coller. Despois, arriba, Carlos, o autor, dedica os libros. Bueno, yo paso ya a Javier. Boas tardes a todos. É un placer para a parroquia, para o Severino e para nos mesmos acabar o curso. Está de moda, non sei se vistes por aí hoxe precisamente a despedida dos cursos dos colexios. Había festa, ahora está celebrando o fin de curso os nenos pequeniños, os nenos que son parvulitos. A parroquia non podía ser mal, sí, a guardería, non? E entonces a parroquia ten moitas actividades. Unha delas é o teatro, dirixido por Noemí, que vai a presentaros unha obra, La Doctora, unha obra que escribe ela mesma. Entonces ten un grupo de xente aquí da parroquia, algúns que non son da parroquia, entonces ensayan todas as semanas aquí e fan por 2 motivos: un para practicar a memoria, xa sabedes por aí que hai moitas clases de memoria, e aparte para socializar, porque así a xente no teatro se fai máis sociable cos demais e todo eso. Entonces, é de agradecer o traballo de Noemí, que cando despidamos a obra, supoño que todos ya aplaudiremos moi forte. Ahora titúlase La Doctora. Eu creo que o vais a pasar moi ben e xa sabedes de que vai ir o tema. Entonces, non adianto nada, pero vamos a reírnos bastante. A continuación, xa sin presentar, actuará o grupo de pandereterias Bento Mareiro, que tamén levan aquí varios anos na parroquia colaborando con todo o que actúa moitas veces, non só o día de fin de curso, e xa veredes o vou facer que acabaron todo este ano de ensayos e de actuacións. E por último, o coro parroquial, que actúa todos os domingos, colabora todos os domingos, máis que actuar, non actúa, dirixidos por Linda, que tamén nos van a ofrecer unha serie de cancións conocidas por todos, non son cancións da Iglesia, que para iso fan arriba. Entón, espero que disfrutedes todos. Xa dixo don Severino que despois, gracias a Antonio, que está ali sempre ao pé do cañón, así un aplauso para Antonio, que está ali na...
que é o alma mater de todos, entón non falledes subir despois, se alguén ten alguna presa, pero creo que compensa subir, socializar e tomar uns pinchos, que está todo moi preparado arriba. Estuvo arriba e xa había un arrecendo que daba gusto. Así que cando terminen o coro parroquial, subides os que poidades, os que queirades á segunda planta, e ali estaremos todos xuntos por un ratiño, tomando un viño, tomando un pouco de xamón, etc. É verdade, tamén se vai inaugurar a exposición de pintura, que tamén hai de pintura que dixe Benito Paz, e tamén veredes as obras que fixeron este ano. Entón, a parroquia é unha das parroquias da Coruña que ten moita actividade. Eu vexo que sigue moi pouca xente a página web, non é porque obligada a ser, pero se vedes as outras parroquias da diócesis, é das parroquias que ten máis actividade tanto religiosa como cultural. Entón, iso vai a quedar aí para a posteridade e vai ser un pouco a historia desta parroquia desde que está Don Severino frente. Entón, eu vos aconsello que a sigades, porque todos estes actos se gravan e se poñen íntegros, por se alguén non puido vir. Por exemplo, o acto de hoxe vaise gravar a actuación de Portas Abertas, que é o nome do grupo de teatro, vaise gravar íntegra a actuación das cantareiras e vaise gravar íntegro a actuación da coral parroquial. Por exemplo, a actuación do outro día para a venta de libros que a beneficio da cociña económica está tamén completo, o recital dos poetas, e tamén hai unha novedade para o ano que ven, que nesta parroquia vaise fundar un grupo musical, un grupo de cámara, que se chama Orfeus Ensamble, e puxeron o nome en deferencia a colleros aquí. Orfeus Ensamble San Francisco Xavier. Son músicos semiprofesionales, pero moi bons, de música clásica, e todos os actos que vai haber todo o ano que ven van a estar engrandecidos por esta xente, que colaboraron tamén o outro día no recital poético musical. Entonces, todo eso queda grabado na página web. Se alguén non sabe entrar, que fale con seus fillos, netos, sobrinhos, o que sea, porque merece a pena, de verdad. Merece a pena porque é unha maneira de ver a labor que está facendo este párroco, este cura que está ao meu lado, que é unha labor que cando falte, que já sea por moitos anos, vais a notar moitísimo, xa o digo eu que colaboro que podo con él, e Antonio e moita máis xente que non podría nomear a todos. Entonces, nada máis, quero que disfrutedes todos, estamos todos en familia, porque aquí nos conocemos prácticamente todos. Vamos a empezar, como dixen, con Portas Abertas, a comedia da Doctora, despois Vento Mareiro, e por último a coral parroquial. E ao final, o viño español, bueno, viño galego, con xamón de todos. Así que a disfrutar, boas tardes e gracias pola asistencia.